As plataformas Ulloa Viva, a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa e a Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra, xunto cun amplo número de colectivos cidadáns de base, veñen traballando admirablemente na defensa do territorio e contra o seu espolio e a súa depredación. Décadas de movilizacións que foron masivas, mas eso non impediu que se pudera pechar ata de agora a factoría de Ence, nin rematar o teimoso empeño de instalar outra celulosa, esta vez no corazón de Galicia. Proxectos, ambos os dous, que se suman ás múltiples agresións extractivistas que se veñen producindo no noso país nas últimas décadas. Non podemos esquecernos hoxe da loita dos veciños da veciñanza de Touro en contra da min. Fronte a isto, as xentes que traballamos na planificación, ordenación e cuidado do territorio, dende distintas disciplinas e enfoques, queremos apoiar colectivamente estas reivindicacións e desde a ética profesional e a independencia comprometémonos cos principios dun novo modelo territorial baseado nos seguintes puntos.